Galicia continúa a conmemorar o 40 aniversario do seu Parlamento, un dos piares da súa autonomía como nacionalidade histórica. Unha conmemoración que chega agora á cidade de Pontevedra da man da mostra O Poder da Palabra. Trátase dunha exposición que percorre as 4 décadas da Cámara Galega a través de imaxes e documentos. Tratamos de facer unha mostra na que se condensase en imaxes e en palabras, e tamén en documentos, o que é a historia da autonomía desde o punto de vista parlamentario, non desde o punto de vista da súa execución, do seu poder executivo, que, en fin, é moito máis amplo e non poderíamos condensalo en tan pouco espacio. A mostra foi inaugurada polo propio presidente do Parlamento galego. Miguel Santalices falou dos 40 anos da autonomía galega como unha historia de éxito colectivo que agora queda plasmada nesta mostra. Recolle unha débeda que hai pois coa sociedade galega. Non? Nestes 40 anos pasamos a ser unha comunidade, penso que próspera, uns servicios públicos universais e gratuitos. Eu, nomeadamente, sempre falo dos servicios sanitarios por a miña profesión e, claro, falo como un observador privilexiado do que foi a etapa de cando non tiñamos as transferencias sanitarias o día de hoxe que temos transferencias sanitarias. E indicou que se Galicia a día de hoxe está á altura de Cataluña e Euskadi e grazas a todos os que loitaron para que así fose tanto na transición como na República, neste caso con lembranza a Bóveda e Castelao. Falamos de auténticos héroes, que moitos deles pagaron cun alto prezo o que foi, de alguma maneira, loitar por un compromiso autonomista e galeguista. Bueno, falo, indudablemente, en Pontevedra. Falar de Alexandre Bóveda, vilmente fusilado a poucos metros de aquí, no Monte da Caíra, o 17 de agosto de 36, creo que convén sempre recordalo. Outros pagaron co exilio, como pudo ser Castelao. O Poder da Palabra poderá visitarse ata o día 25 deste mes de xuño no Café Moderno da cidade de Pontevedra.